As voluntarias do Espazo Máis 60 da Abanca montaron o seu mercadiño solidario de Nadal no novo edificio de hospitalización do Chúo, co obxectivo de recadar fondos para a Asociación Española de Loita contra o Cancro, que se destinarán íntegramente para financiar o carriño Don Amable, un carriño de acompañamento aos pacientes oncolóxicos nos hospitais públicos de Ourense, Verín e Valdeorras. Es el espacio más 60 da Fundación da Abanca y nos juntamos los lunes y los martes y, bueno, hacemos un poquito de labores, compartimos y, bueno, con la idea de hacer este mercadillo solidario para este carrito de Don Amable. Los materiales que utilizamos son todos reciclados. La gente, pues, dona algunas cosas y nosotros, pues, con esas cosas que tenemos hacemos pequeñas labores dentro de nuestras posibilidades, claro, porque no somos ni expertas, pero bueno, ponemos toda nuestra voluntad, por eso es un voluntariado. A tenda solidaria ofrece unha selección de artigos creados nos obradoiros do voluntariado, manteis, bolsos, mandís e carteiras e tamén útiles de costura, artigos e pezas decorativas de Nadal. Todos os obxectos son pezas únicas de artesanía feitas a man e moitas están confeccionadas mediante a reutilización de materiais, dándolles unha segunda vida e promovendo a sustentabilidade. Bueno, pues en la tienda solidaria podemos encontrar un poquito de todo. Como ahora mismo es Navidad, pues hacemos muchas bolitas, bolas de Navidad, hacemos coronas para puertas, hacemos angelitos, nacimientos, árboles de Navidad y, bueno, y luego siempre tenemos, pues, lo típico, bufandas, chales, bolsos, collares, broches, un poco de todo. <laughs> En ganchillo, o sea, tanto de lana como de telas. Os fondos recadados da venda das pezas de artesanía vanse empregar para financiar o funcionamento do Carriño Don Amable, un servizo da Asociación Española contra o Cancro que se iniciou en Ourense e que percorre as áreas asistenciais a pacientes oncolóxicos, ofrecendo bebidas quentes ou frías, pequenos aperitivos, revistas e pasatempos, pero tamén e sobre todo apoio emocional, conversa e compañía para facer máis levadeira a pacientes e achegados o tempo nas consultas, hospitais de día oncohematolóxicos e ingresos. O carriño funciona actualmente no Hospital Universitario de Ourense e nos dous hospitais públicos de Verín e Valdeorras, estendéndose desde a nosa provincia ao resto de Galicia. Esta iniciativa es una iniciativa, un proyecto, el Carrito Don Amable, donde los voluntarios de la Asociación contra el Cáncer y voluntarias van por las salas de oncología, radioterapia, tratamiento, hospitales de día. Es un respiro tanto para el paciente como para el familiar, una escucha activa, un cariño y bueno, intentar que el ambiente sea más humano. Sobre todo son zonas donde los pacientes y familiares esperan largas, pues, toda la mañana, muchas horas, entonces se trata un poco de eso, de dar un cariño a la gente con un caramelito, ofreciendo un café, pues intentamos eso, humanizar más el hospital y sobre todo que nos conozcan, que conozcan la Asociación contra el Cáncer, los servicios que llevamos a cabo y a lo que puede la gente inscribirse, nuestras actividades, atención psicológica, social, todo lo que hacemos de forma gratuita. Y es tan importante el carrito Don Amable que la gente, incluso cuando no estamos, nos pregunta, siempre nos da palabras de cariño hacia él. Y se trata un poco de eso, de ofrecer un café, una infusión, y gracias a la fundación y a este taller, que os animo a venir y comprar cositas, que hacen cositas muy chulas, pues podemos llevar a cabo este carrito. As voluntarias do Espazo Máis 60 manteñen unha longa e valiosa colaboración co Servizo Sanitario Público de Ourense en diferentes eidos, sendo as responsables tamén da elaboración das almofadas solidarias, especialmente deseñadas para mulleres operadas de cancro de mama, que axudan a protexer a área de intervención, reducindo as molestias e favorecendo o descanso durante a recuperación e, o que é máis importante, ofrecendo a súa axuda con este xesto solidario a moitas mulleres nun proceso difícil e complexo. O Espazo Máis 60 tamén foi pioneiro no apoio a esta iniciativa e a súa tenda solidaria de Ourense é a máis veterana das impulsadas pola Fundación en Galicia, con case 30 anos de historia. Esta edición foi a primeira das cinco que se celebran durante o mes de decembro noutros concellos como Betanzos, Pontevedra, Ferrol e Viveiro.